Move, unha iniciativa de dous amigos que creen dende pequenos nun estilo de vida en concreto que intentan inculcar a quen recorre a eles. Estimular a xente a que se cuidase máis, non? De feito, creo que é algo que nos diferencia, que é que animamos moito a xente a incluir estilos de vida saudável, non? E ao mesmo tempo, pois, intentamos darlle a estructura, o soporte para poder levar a cabo ese estilo de vida máis saudável. Desde consellos alimentarios, pois reducir o número de comidas, cambiar certo tipo de alimentos, pois desde mellorar técnicas para mellorar a calidade do sono, técnicas para mellorar o seu nivel de activación polo día, despois ao propio exercicio, dentro do propio exercicio recomendar pois a unha persona un adestramento máis de forza, a outra persona vamos a recomendarmos un adestramento máis aeróbico. Así, no Centro Move aunan un servizo sanitario e deportivo que combinan á perfección para mellorar a calidade de vida das persoas. A osteopatía, fundamentalmente. Eu creo que é unha boa forma de traballar moitas patoloxías ou disfuncións desde un punto de vista funcional, no que respetamos moito o paciente, respetamos moito e creemos moito na capacidade de autocuración propia do individuo. Nós intentamos buscar soluciones para os problemas que se atopa el coa súa saúde, pois desde falta de mobilidade, desde problemas co seu estilo de vida, desde lesiones, desde xente que ten dolor pero non padece ninguna lesión en concreto, e a partir de aí, entre os membros do equipo, buscamos cal pode ser a terapia que mellor lle pode ir ao paciente. Osteopatía, exercicio físico, yoga, mindfulness, fisioterapia son algunhas das especialidades coas que un completo e cualificado equipo, ademais de Aser e Alberto, procuran traballar en prol do benestar persoal, ademais de colaborar estreitamente con entidades deportivas, veciñais e empresariais.